A Deputación de Pontevedra e o Concello ratificaron hoxe o convenio de colaboración para a construción da nova estrada de acceso a Monte Porreiro. Unha asinatura por un valor de 1,5 millón de euros, dos cales o 70% será financiado pola Deputación e o 30% restante polo Concello. Un novo chanzo, tal e como dixo Lores, dentro dos compromisos da Deputación con Pontevedra. E, por lo tanto, eu estou contento, non? Na medida en que, sobre todo por unha cuestión que sempre di a Presidenta e que desde o Concello de Pontevedra entendémolo sempre así, que é a colaboración leal entre dúas administracións, tendo en conta sempre cales son as prioridades que o Concello marca dentro destas infraestructuras ou obras de tipo medioambiental ou de tipo deportivo ou de outro tipo. A presidenta dixo esta mañá que este convenio se marca dentro do protocolo de colaboración entre as dúas administracións a través do cal o Concello establece as súas prioridades e necesidades. Silva lembrou esta mañá que o ben de Pontevedra é o ben para a provincia, xa que se trata dunha cidade que move moito a todos os concellos da zona. Estou encantada de firmar convenios coa cidade de Pontevedra porque esta cidade é unha cidade que tira moito do conxunto, ademais do norte da provincia. É dicir, que Pontevedra teña boas infraestructuras deportivas, de comunicación, que teña un bo tratamento do entorno e, polo tanto, unha aposta polo medio ambiente, fai que todo o resto da provincia gañe tamén, e iso eu sempre o quero poñer tamén en valor. O proxecto conta cun investimento de 1,5 millóns de euros e conta cun prazo de execución de 9 meses. Segundo anunciaron esta mañá, as obras deberían comezar o vindeiro ano e o montante da cifra aboarase durante este ano, o 2018 e o 2019. Para salvaguardar os montes, que como moi ben di tamén o vicepresidente,